Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. Terito, el gran capo, Manuel Charlín y toda su prole de hijos de puta, Sito Miñanco y su mujer. Los de la derecha son sus socios, ¿no? Roque y Oliverio. Y esos son Colombo y Nino Balbín, el contacto político, posiblemente el tiparraco que nos vendió Madrid. Ajá. Parece que es tanto. Muy bien. No quiero que ninguno se pierda lo que va a pasar. Yo nací en el barrio de al lado y nunca he tenido mucha suerte. Crecí con mis amigos tirado por las calles. Ahora soy el tipo más buscado, pero mis padres se equivocan. ¿Sabes quién estamos Piensan que algún día cae. Escucha, ven aquí. Ya sé que todo puede salir mal. Será mi último golpe y está muy preparado. Después tú y yo nos iremos a México. Que algún día cae. Algún día cae. Es gracioso pensar que ahora que soy joven me voy a retirar. Jodido de pasta y sin currar. Siempre quise ser así. Yo nací en el barrio de Tell y nunca he tenido mucha suerte. A todos mis amigos los he visto caer. Ahora todo va a ser muy distinto porque la gente se equivoca. Piensan que ¡Laurano, cabeza! ¡Laurano! Algún día caeré. Algún día caeré. Portugal foi para os contrabandistas galegos e continúa a ser para os narcotraficantes actuais o mesmo santuario que Panamá para os mandamases dos cartéis colombianos antes de caer no infortunio, un refuxio perfecto ao outro lado da raya para se esconderen da xustiza española. Tamén era máis do que unha terra de oportunidades para estes individuos que lavaron parte das súas obscenas fortunas en forma de inversións, de investimentos e facéndose parar por honrados empresarios. O popular Vicente Otero Terito, un dos primeiros grandes contrabandistas galegos, xa se escondeu en Portugal en canto decidíase atender a orde de busca e captura dictada en 1990 por un xove novo Baltasar Garzón. O caso de Terito serviu de exemplo a outros moitos compañeiros do negocio que a súa vez serviron de espello para os narcos que estaban por chegar. Mesmo Ricardo Portavales, testemunho protegido da Operación Nécora, continúa despois de 27 anos residindo no país veciño con escapadas esporádicas a Pontevedra. Rafael Bugallo o Mulo, da vella guardia, comezou de lancheiro para grandes xefes da mafia como Sito Miñanco e acabou sendo a cabeza pensante da súa propia organización. Antes de caer no infortunio, usou Portugal para que non lle botaran o guante, perseguido xudicialmente pola orde do xuiz Taín e xa en Chan, en territorio luso, atribuíronselle 2 descargas máis de droga. No 2006, coa policía pisándolle os calcaños, pasou a Tui para encontrarse con alguén e casi acaba na prisión. Vixilancia aduaneira no 2008 cazouno coas mans na masa regresando de Cabo Verde.
José Ramiro Vázquez Roma, esteleiro propio en Portugal. Este veciño de Cambados, que antes de meterse no negocio da fariña era mariñeiro e co tempo prosperou grazas ás embarcacións náuticas, é outro claro exemplo de como usar o país veciño xa non só para descarregar a droga, mas tamén para organizar ata o máis mínimo detalle de cada cargamento, de cada carga. José Ramiro Vázquez Roma, líder do clan Roma, tiña en Viana de Castelo o seu propio esteleiro. Ali construíronse dúas lanchas deseñadas para volar sobre a auga e transportar e descargar 2.500 kilos de perico nas Rías Baixas. A operación foi tutelada no Estado español, mas contou coa colaboración da Policía Xudiciaria Lusa. Dita investigación situou a este cambadés en contactos cos irmáns Saín Salazar, unha organización colombiana que nese momento copaba boa parte do mercado no seu país. A detención deste individuo, pola discreta forma que tiña de xestionar a parte ilícita do seu negocio, sorprendeu os propios veciños, igual que o fixo o patrimonio que escondía. Luciano Núñez Nano, o último fugado, outro ourensán que decidiu poñer terra de por medio para escapar da xusticia. Luciano Núñez García Nano foi detido no aeroporto do Porto o pasado mes de decembro por agentes portugueses a pesar do cambio da mudanza de aspecto ao que se tiña sometido. Estaba desde fai meses en busca e captura por orde da Audiencia Nacional e atribúese ser a presunta cabeza pensante dunha organización que movía coca a niveis importantísimos. Transporte de 3.000 kilos de cocaína que foron tamén intervidos nun veleiro interceptado pola Armada nas proximidades das Azores en xullo do 2005. Josefa Charlín, desde a distancia, o encarcelamento do seu pai situouno á frente da organización familiar e todo iso, segundo investigacións policiais, facío desde Portugal. Estuvo fuxida durante 7 anos, mas en 2001 foi extraditada por Portugal a raíz dunha orde internacional de busca e captura contra ela. Ata a súa detención, a filla maior de Manuel, Charlín Gama, foi buscada de maneira insistente, mais sen resultados satisfactorios no outro lado do Miño. Marcial Dorado Baúlde, patrimonio perdido. Esta ourensán, que na actualidade cumple condena por a súa implicación de delito de narcotráfico, perdeu, ademais da súa mansión na Illa de Arousa, unha espectacular propiedade de viñedos con bodega incluída, ubicada moi cerca, moi perto do Miño, que engarrafaba 7.000 garrafas de viño ao ano. A policía lusa, a diferencia da española, instrúe xudicialmente as investigacións, un mesmo obxectivo e diferentes formas de conseguilo. A policía xudiciaria portuguesa é encargada en grande medida de facer frente aos narcos en Portugal, contando numerosas ocasións coa colaboración da Policía Nacional e da Guardia Civil españolas. Detalla no Instituto Armado que a grande diferenza radica en que os inspectores da Policía Xudiciaria dependen do Ministerio da Xustiza e non do Interior, polo que teñen potestade para instruir xudicialmente as mesmas causas que investigan. Por riba deles, en cada caso, sempre hai un xuiz, mas cun papel menos implícito que en España e dando liberdade para traballar aos inspectores. Isto tradúcese en menos burocracia na instrucción e maiores facilidades para poder, por exemplo, intervir o teléfono dun suspeito. O seu sistema é moito menos garantista que o noso, expoñe na Unidade Central Operativa UCO da Guardia Civil. E polo que coinciden todas as fontes consultadas é na gran profesionalidade da Policía Xudiciaria e a elevada calidade técnica dos informes. Constannos que cando chegan aos xulgados de Galicia son moi valorados eses informes, expón o secretario da Fundación Galega contra o Narcotráfico, Fernando Alonso. En Portugal libéranse de moito papeleo ao instruir a causa da policía, e iso notase moito, por exemplo, a hora de solicitar o balizamento dun coche ou un pinchazo telefónico. É un sistema moito menos garantista e non ten que acatar condicións leoninas de ningún xulgado para avanzar no seu traballo. Isto é o que escribía, consideramos lelo todo porque é moi interesante, a Voz de Galicia o 17 de marzo de 2008 baixo o título escrito por Javier Romero, foi o autor do artigo original en castelán, o refuxio perfecto alén da raya, falando desa cooperación necesaria da droga
dos narcos, do narcotráfico ao arriba e abaixo do Miño. Hola, moi boas, eu son Germán Esteve do Xermano a Portuguesa e aquí estades nun novo episodio do voso Historia e Historias, Galiportus en versión express para falarmos de historias pequenas e grandes historias que conectan, que ligan a raya, que ligan o Miño dunha e doutra maneira, pois prácticamente que non se pode distinguir. No día de hoxe escoitades esta intro falando deses negocios dos narcos alén Miño, e escoitastes antes tamén a intro o pequeno tráiler falando, bueno, un pouco aí desa mítica xa serie de 2018, Fariña, esa serie sobre os capos das familias de narcos galegas, esa serie tan recomendable como é Fariña. Aquí estades xa co voso querido don señor Abraham Dorraca. Moi boas, Abraham, hoxe falando de droga. Andamos aí, efectivamente. Metendo a droga no colacao. Si, oi, o tojeiriño, efectivamente. Xa ves un pouquiño a esa conexión tan esa cooperación tan necesaria, sí, ¿no? A Eurorrexión. É interesante o que un pouco que aludía este artigo da Voz. Non sei que che parece esa consideración, non, de esa pequena grande Panamá, non sei, sí. Ese santuario para os cárteles colombianos, ir a Panamá, pois ese pequeno santuario tamén dos cárteles galegos, atravesar o Miño. Sí, e incluso como conexión tamén, non? Porque, por exemplo, un dos clans desarticulado varias veces, que creo que da zona de Arousa, dos Piturros, ten conexións cun cártel colombiano que anda pola zona de Peniche, aí pertiño de Lisboa, non? Inclusive chegou a aparecer, creo que era precisamente do clan dos Piturros, un abollando por aí ali na costa, e sí que así, pois esa vía de escape, non? Falabas do caso xa de Terito, non? Que tabacos para los viejos, decía quen interpretaba, algo curioso tamén da serie a que se facía referencia, non? Porque moitas das cousas que se lle atribúen a o do Cambados, a Sito Miñanco, Sito. Por exemplo, esa descarga aproveitando a procesión do Virxe do Carme, sí, iso son realmente, non vou dicir proeza, porque aínda que o presentan como iso, non, na serie ás veces se romantizan un pouquiño, pero son actos levados a cabo por Marcial da Illa, o da Nivea, o da crema, o da que había nieve e crema, non? Así, pero sí que é certo que ao final Portugal é ese refuxio o que rapidamente pois poden ir, e inclusive pois toda esa política tamén, non, de compra de adegas por parte dos Charlie, por parte de Marcial Dorado, e adegas que no 18, non, había unha noticia tamén, claro, o titular era el Maltrago, non? Porque pois eranlle incautadas, non? Eranlle embargadas esas adegas en Portugal, non? Pois iso a Marcial Dorado, os Charlís e demais, e para aproveitar pois para meter a droga como poidesen, non? Teñen moitas veces pois iso metido entre peles de bovino, non? Sempre tentando pois o mellor tamén ese despistar, non? Os distintos sistemas para detectar, non? Principalmente cans, os que supoño que convertiron en adictos para que saiban que van por aí as drogas. O que pasa é que ao final tamén é ese camiño histórico, non? Ese camiño privilexiado, vamos a chamar, non? Que aínda temos aí fosilizado pola zona de Turei, ese camiño que seguiu tamén o extraperlo na primeira posguerra, non? Aí na época esa onde está, creo que o 41, 42, non? Que lle chamaban o ano da fame. Entón, pois, ao final é simplemente mudar co que se está comerciando, non? E seguir pois con ese comercio
por debaixo, non? Pola calada. Claro, é certo que unha cousa é azúcar e café e claro, aceite, non? Non óleo, así bens de primeira necesidade, e outra cousa pois é pois, cando comezan co tema do tabaco, non? Digamos que o contrabando, non? Ou digamos que o comercio en xeral de claro, produtos, bens e demais a un e outro lado da raya, así pues pola escondida, é pues, algo sí, que ten séculos de historia, que se foi movendo, que foi evolucionando e foi evoluindo cos tempos, sí, e que unha vez que efectivamente o que comentas na época da fame pues pasa de ser deses bens de consumo, pues cando a cousa vai avanzando, cara aos 70 e aos 80, o extraperlo, o tabaco, e chegamos a eses 90. Sí, porque ao final tamén non podemos caer no tema de que, aínda que sexa histórico, pois ao final quen contrabandeaba, aínda que fose con café, non era por amor á humanidade, sino que era pois para quen compraba unha vía de escape en tempo de carestía, e para quen vendía era unha vía de facer moito diñeiro, non? E non só inclusive pois quen andaba cargando coa mercadoría, como quen facía pois así a vista grosa, non? Para isto como case sempre na historia da humanidade temos un pouco que hai que relembrar, non? Que quen sempre se saiu beneficiado foron os intermediarios, é dicir, claro, os produtores de coca alá en Colombia, na selva, Evo Morales, por exemplo, ben puteados, falando claro, a xente que consume, pois que vos vou contar, non faremos aquí apoloxía do consumo, ni moito menos, como podes acabar consumindo droga. Podes acabar como o dúo este que canta, que se lla chato o nariz. Non vou dicir nomes, pero e polo medio están os intermediarios, que neste caso dedícanse a facilitarlle a vida a eses colombianos que aproveitaban, ou eses produtores latinos que aproveitaban a dificultade das rías galegas como unha das principais vías de acceso á droga en Europa. E claro, o que estamos comentando, unha vez que xa empeza a droga a chegar pola ría galega, que é tan difícil controlar 1300 kilómetros de costa galega, cal é ese segunda vía de escape? Mira, fabuloso que teñen aquí preparados estes aquí na península, neste recunchiño que lle chaman Estado español, cas rías galegas, fantástico, metemos a droga. E cando temos un pouco que escapar da lei, Operación Nécora e demais, escapo cara a Portugal, que teño Tui e Valença a ben pretinha, a unha hora. O Vilanova da Cerveira, non? Así Cerveira. Porque aí houbera, non, nos primeiros gobernos da Xunta, porque ao final, pois tamén, non, unha vez que teñen ese poder económico, queren acceder tamén a un poder político que lles permita pois campar as súas anchas, non? E temos pois o caso deste como era que se chamaba, de que era Nené, pero non me lembro agora, Nene Barros ou Barral, Nene Barral, que era alcalde, era autarca, era alcaide de Ribadumia ao tempo que estaba facendo descargas, non? E foi 18 anos alcaide por a Alianza Popular, que ao final era quen tiña ese poder de permitirlle acampar as súas anchas. E dicía Vilanova da Cerveira porque que casualidade aquel día que no mesmo hotel coincidiron Albor, non? Así dos Piñeiro Men e Pine Tree Men. Os Piñeiro Men, Albor como presidente da Xunta e Marcial da Illa, que estaría pois facendo o que facía Marcial da Illa, que era mover xente ca barca, non? Antes de que fixesen a ponte, había que moverse coa barca para ir a terra firme, non? Pois supoño que coincidiron aí casualmente e si que pois houbo unha sesión bastante intensa no Parlamento, pedíndolle explicacións obviamente, e a ver se falara ou non, e conversas houbera, non? Así sí que é certo que conversas houbera, e claro, que sempre pedían era, pois nos íbamos, entregamos, pero a cousa que sexa rápida, non? E xa queremos volver, porque ao final era a figura do emprendedorista, non? Hai emprendemento, pero emprendemento mal, claro, emprendemento mal. Emprendemento complicado. Sí, é certo que, claro, poñendo no seu contexto, non? E incluso, pois, a serie Fariña inspírase na obra esta de Nacho Carretero, non? E unha o libro cosa, tamén moi recomendable. Unha cosa da que fala Carretero, pois é precisamente dese, creo que fora Nene Barral precisamente o que conseguira que se estivera censurado o libro durante un tempo. Creo que fora precisamente este. Fora o alcalde do Grove. O de
O mellor foi o do Grove, Do pode ser. Grove. O mellor foi o do Grove, claro, non era o derivado mías Sí, do Nené. sí, sí. Porque, bueno, había varias figuras, non, claro. E Nacho Carretero hai un momento no que di pois que había unha cultura do contrabando, realmente, non? E incluso se pensamos ás veces en como había esas manifestacións cando empezou a morrer xente, claro, era pola cando comezaba a introducirse pois xa primeiro a cocaína, a heroína, non? E xa derivados así, a heroína é un opioide, non? Se non me equivoco. Sí. E, bueno, pues toda esa xente que comeza a morrer, e as consignas moitas veces eran drogas no, tabaco sí. Porque ao final había unha economía alrededor do tabaco de batea pues bastante importante, claro. Que pasa? Que ao final pues, por tirar xa non de series, sino do cinema, pues ao final vemos que diñeiro chamo diñeiro, non? E ese gran debate que sempre nos presentan tamén, e que pues, posiblemente si se deu en todas estas mafias, non? Así, esa xeración que se consideraba un pouquiño honorable, non? Eso vimos inclusive na saga do Padriño. Esa xeración que se considera algo honorable e que queren ir, pois, co de sempre, Vito Corleone, e tamén a zapatería para quen se porta mal e mandarlos ao fondo da ría. E despois, pois, esas novas xeracións que, non, onde está o diñeiro? Pois nesta, drogas, que isto sí que crea adicción e isto sí que dá moito diñeiro, non? Entón, pois, é así uns tempos que semellan voltar tamén, porque sí. din que volve a hípica, non? Así un pouquiño entre algunhas camadas da sociedade, non? O tema do cabalo. Sí, e a droga que nunca se foi da raya, a pesar desta alusión tan noventeira e oitenteira de Fariña, non? A eses clans, aos miñancos, os ouviñas, o Dorado e demais familia, non pensemos que os seus descendentes non continuaron co negocio. Efectivamente. Pois aquí estamos, no Galiporto, neste Historia, tamén ilustrando estas relacións galaico-portuguesas. Bueno, aí sí que funciona a Eurorrexión, ves? Aí funciona a Eurorrexión perfectamente, moi fluido, aí sí que vemos que a raya nunca foi un problema, nunca mellor dito. Sí. A raya nunca foi ningún problema nas relacións de Galicia e Portugal, que sempre lle damos ese toque tan idílico e bucólico, e tamén pois hai episodios máis duros, moi recentes, que tamén hai que falar deles. Isto dábanos para un serial, isto das drogas e da fariña, e das relacións tamén a un e outro lado miño. Sí, é o comercio oculto, non? Desde, non, había falábache dun compañeiro meu de estudos que fixera un traballo precisamente sobre o tema do extraperlo, non? E el rastrexaba até a Idade Media, non? Ese ir e vir de xente levando cousiñas pola calada, non? Iso é, cousas da fronteira que facilitan unhas cousas e dificultan outras. Marchamos neste Historias, neste Historias tan especial sobre narcos transfronteirizos, cun mix aí de Carlos Núñez coa colaboración de... Vou facer unha interrupción, perdón, porque de feito, claro, falaba dun excompañeiro que fixe un traballo e un excompañeiro cuxa voz recordarán as persoas que ouven Radio Llariz, porque era David Sánchez, nunha colaboración que facíamos Ramón Campos, Moncho Campos, David Sánchez e un servidor en banda aparte, hai moitos anos, que acabo de lembrar que falábamos de historias da historia ou esta sección, pero falábamos algo así en banda aparte, hai xa nunha banda aparte xa das últimas edicións, así, sí. Pois historiadora aparte, o tempo que pasa e a historia que avanza aquí no Galiporto, neste Historias, como decimos, vámonos embora con ese mix de Carlos Núñez, coa colaboración das Tanxugueiras de Iván Ferreiro, de Itzazo e Litzagoyen, ese tema tan famoso que sai na serie, o que teño que facer... Falábamos antes, quen era o cantor, era o de Vigo, o de Los Piratas, non me sai o nome agora do cantante Búscame sí. Inmediatamente xa. Iván Ferreiro, que acabo de decir, efectivamente, pois como decimos, con ese tema no que tamén participa Iván Ferreiro, o que teño que facer para non ir ao mar, esa realidade de tanta xente estudiar, o que hai que facer, que se viu envolvida por a cuestión das rías, do traballo no mar, e desa comodidade tamén
de mover a fariña. Aquí no Historia e Historias. O que teño que facer para non ter que ir ao mar? O que teño que facer para non ter que ir ao mar? Para non ter que ir ao mar? Para non ter que ir ao mar? Eu non lle temo ao naufraxio, se non é pra me matar. Eu non lle temo ao naufraxio, se non é pra me matar. Temolle a mesma fondura, se non me ve rescatar. Se non me ve rescatar. Teño que facer para non ter que ir ao mar? Moito peixe que vender e fariña para amasar. Moito peixe que vender e fariña para amasar. O que teño que facer para non ter que ir ao mar? Para non ter que ir ao mar? Para non ter que ir ao Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.